Moi bons días, amigas e amigos. Aquí estamos, en Ferreiro de Valadouro, 19 de marzo, mercado de primavera, Mercado de primavera, xa se ve, está chovendo. Galicia é así, vai empezar a primavera hoxe, pois, de madrugada, que eu escoitei no telediario pola mañá, así que, pois, ten que chover, é así. Pero a nosotros non importa, porque estamos neste mercado, vámoslo pasar ben, vámoslo pasar, bueno, impresionante. A pesar de que chova, temos xa erva seca aquí na Plaza de Santa María, podemos nos arrolar o que queiramos, temos xa establecementos que aínda están montando, pasaremos por establecementos hoteleros, preguntaremosles que tapas teñen, que van a facer ao longo e ancho do día, como van pasar, que perspectivas teñen, bueno, en fin, de todo. Así que, amigas e amigos, isto non acaba nada máis que de comenzar, arranca o mercado de Ferreiro de Valadouro, 19 de marzo, mercado de primavera. Infórmanos, que vai haber no día de hoxe? Bueno, pois vai haber de todo habido por haber. Vamos ter agora uns cantos que van a pasar polas rúas, vamos ter despois tamén aquí o desfile de zocas, xa vedes pola a pasarela que temos aquí montada, vamos ter tamén uns ponis aí á tarde. O tal para mí, os ponis o tal para mí. Verdad? Sí. Despois vamos tamén ter tapeo, uns xogos, de todo. E ao final da noite, pois xa a cantar e bailar. Por que vale a pena vir no día de hoxe a este mercado de primavera 2016 de Ferreiro de Valadouro? Bueno, porque isto é único, é precioso poder vir por aquí un día como a hoxe. O tempo non nos acompaña moito, pero aínda así o ambiente que hai é genial. Pois sí, intentaremos pois que vayan o mellor adecuado para o día. Entre peinado e roupa, intentaremos que se adapte o máximo posible. Sí, a verdade é que sí, pero co día que está, non sei. A ver. Sí. Vas disfrutar do mercado ao longo e ancho do día? Cando acabemos a jornada, disfrutamos un pouco do mercado. Vas disfrutar do mercado ao longo e ancho do día? Por supuesto. Sí. Todo o día, sí. Como ten que ser. Pues hoy el Hotel Viladoval nos va a ofrecer un ambiente muy agradable, muy festivo, tapas de callos y un menú también pues acorde con lo que el día acontece. Radiante, hoxe vai estar radiante, vamos estar dando todo, festa, atendendo a xente, temos todo acondicionado, precioso, seguro. Hoxe, aínda que chova, non pasa nada, que a festa non vai parar. Que es una rosquilla natural, non echamos solamente el huevo y la harina y el azúcar, nada más, todo artesano. Todo. No lo que es en el momento, a esta hora no hay mucha venta, pero ya a lo largo del día sí que va a ser buenísimo. Buenos días, es de antigüedades el puesto. Como se chama vostede? Ángel, yo me llamo Ángel, sí. ¿De dónde ven, Ángel? De Asturias. De Asturias, sí. O sea que vamos a hablar un poco castellano. Bueno, sí. ¿qué nos ofrece Ángel? Pues antigüedades, tenemos antigüedades, todo cosas buenas, de bronce, de hierro, tenemos cornetas, tenemos trompetas, calderos de cobre, tenemos potes, hay de todo, llamadores para las puertas de las casas, candiles, candelabros, cerraduras para arca, espejos, morteros, campanas, de todo. Bueno, ¿y qué trae a una persona de Asturias como Ángel aquí a Ferreiro de Valadouro a este mercado de primavera? Porque este mercado es auténtico. El pueblo es un pueblo muy bonito, tiene una plaza que es muy pintoresca y todas estas cosas pues quedan muy bien aquí. Pues muchísimas gracias, Ángel. Nada. Le deseamos lo mejor, que tenga muchas ventas. Para eso estamos. Y... Ángel, ahí está. Muchas gracias. Pois eu conto que seña un bon día, mante todo colaborar para que isto siga sendo adiante e siga sendo pois, o que tiña pinta de ser un día con moitas expectativas, moitas actividades e que todo o mundo debería asistir para participar delas. Ofrézovos de todo, sea empanadas de zorza, de pulpo, de cocido, que é a nosa gran especialidade e que é unha gran desconocida de momento, de mazábolos, preñados, empanadillas, o que queirades, só tedes que vir a probar. Yo vivo en Lugo. En Lugo. Y bueno, venimos de allí, es la primera vez que vengo, a ver qué tal va. Bueno, ¿qué nos ofrece Salvador? A ver, aquí hay pulseras, bueno, pulseras hechas, armadas por ella. Aparte hacemos varias ferias así artesanales
Y bueno, esta es la primera de este año. A ver cómo sale. Yo venía aquí alguna vez a la fiesta del 8. Del 8, sí, de septiembre. Está muy, muy bonita montada. Yo de todas las que he ido y todas las que por las que he pasado, me parece que es una de las que más bonita, más gusto tienen. De estas así, sacando el Ardelucus, que para mí es el no va más. A chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, e ai la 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 la, e ai la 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 la. Cando ven a treboada, caen los trejoseitos, e tamén caen pingas gordas. Cando chora o meu peito, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 e chove, chove, chuva, batendo no chan, loi la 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 la. Cando cae a pedraza, fai buracos no lameiro, e no lameiro eu tamén caio. Cando saio do carreiro, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, la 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 la. Que atrae Ferreira de Valadouro a un home, a un escritor de renombre como Manuel Lorenzo, máis coñecido polos amigos como Manolo. Manolo, que tal? Moi bons días. Que pasa? Moi bons días. O que me atrae é que hai xente como a ti. Xente como a mí, o sea, xente boa, que vai vir. Boa, non sei, iso é unha cosa que hai que demostrar, hai que demostrar día a día, minuto a minuto, Quédanos moito que demostrar. Bastante, sí. Parará de chover, Manolo? Home, a xente di que sí, que mércores para de chover. Parará Pachín, parará... Para Pachín, para Papa. Exactamente. Para Papa, podémoslo bailar. O mercado, pois ainda non lo ven, estaba entrando cando me asaltastes. Claro, oi, pois isto... Así que, nosotros, a ver se me deixades libre... A mellor entrará para o mercado. Por ali. Oi, a mellor entrará para o mercado. Que te asaltemos nosotros. Está ben. Ai, non sei, non sei, Moitas gracias, Manolo. Disfruta do mercado e se queres arrolarte por aí pola erva seca que está mollada... Pensa facelo? Penso facelo. Pois veña, se te arrolas tú, arrolo meu contigo. Xa vexo que ti tes algunha palla no cu. Fuche que ando veche facendo. Fuche tú. O que fuches cagar o palleiro. Sabemos as mesmas cousas. Fomos á mesma escola. Pois veño moitas veces á festa. Ajá. E xa de paso iba a comer a casa de meus avós e pillábamos de paso vir e vimos a dar unha volta. O sea que tú ves de papatoria. Sí. Isto non debe acabar, se debe progresar para diante. Porque o 25 de marzo era moi importante. Había cine, había baile en Tanín, había paseo toda a tarde, e bien, moi ben todo. Moita xente. Empezamos agora con un pasarrúas á Asociación Cultural, despois temos cantos de taberna, hai desfile de zocas, charangas amenizando todo o día, xa vedes que está todo cheo de puestos, artesanales, todo estupendo. A idea eu veño para facer un pasarrúas pola rúa principal e nisto andamos. Era para comenzar ás 11:30, pero estaba chovendo, de repente dime conta que tiña un paraguas e coloqueino. Entón, pois arranquei, aínda que estea chovendo, pero a xente está se animando. Moi bonito. E o pobo en xeral? O pobo vin aquí á praza e pouco máis, a rúa principal, pero de entrada a praza é fermosa, moi bonita, moi bonita. Pois vender churros. Claro. E que dice, que é para ti este mercado? Que che dice? Pois para min este mercado pois pareceme unha boa cousa para o pueblo porque dalle vida. Bueno, e se queremos comprar, por exemplo, 6 churros ou 12 churros... Ou 24, que queira. Ou 24, bueno, 24 xa ser moitos, vamos... Depende os que seades. Non almorzamos, pero que precios podemos ter? Gracias. Una compañera mía. Venimos siempre. Todos los mercados. O sea que para vosotros Ferreira es lo bien, sí, está bien el pueblo, es buena gente, buena zona. Pues
Pois monederos de ganchillo, llaveros de Amavís, cosas de fieltro, fufuchas de goma eva e algunhas libretas hechas con fieltro e Amavís tamén. Estupenda, moi bonita, moi grande, moi ben, moi ben. Con erva seca con todo, Sí, sí, moi curiosa, moi... Non sempre está así con erva seca. Nunca vira isto. Bueno, pois traemos un pouquiño de todo, empanada, en plan postre bica, larpeiras, pan, bolos preñados. Xa moito. É moito. Que esperas deste mercado? Pois esperamos que faiga bon tempo en primer lugar e vender moito. Sí, é a primeira claro, vez que vides? É a primeira vez, sí. Moi ben, e moi boa organización, a verdad que moi contento, sí, está vendo que, a ver, que anime a xente a que veña a comprar, non? Vale, si que vale a pena este mercado. Que te parece este mercado? Pareceme ben, pero o que pasa é que está mal día. Está mal día. Bueno, pero a chuve vai nos deixar. A ver. Se nos deixa a chuve, isto vai ser un abarrote. Sí, o ano pasado tuvo éxito, así que pero esperamos este ano tamén. Que haxe tamén éxito, non? O ano pasado vindicho unha animalada. Bueno, regular. Home, a mí pareceme que o mercado que é moi boa cousa si sigue continuando, pero hoxe, bueno, está un día regular, espero que despexe e que veña un pouco máis de xente, que o ano pasado había bastante máis. Xa está despexando, mira, Sí. Pois pouco ambiente de momento, porque o día non se presta, ben ves, todo mollado, e a tarde parece que dá peor. O sea, que ainda peor va pola tarde? Dicen que sí, agora... Bueno, os do tempo tamén se engañan algunha vez. Sí, pero máis sabes o que hai. Bueno, pois moitísimas gracias, Quintín, que disfrutes do mercado. Animas desde aquí a xente a que veña? Hombre, que veña todo Dios, que isto é unha vez ao ano, é moi grande. A ver, aparte todo o que é todo o día, o mercado é a noite, andar por aí cos amigos. Sí, a xente vai aguantar todo o día, todo, porque pola tarde moitos xogos dos nenos e cousas dos nenos, entonces vai estar ben. Pois é que vamos a disfrutar. Sí, eu creo que sí, eu creo que a campaña que vai ser boa. A ver, somos guapos? Sodes vosotros, sí. A los te non? Eu xa son bella e fea. Bueno, no, todo o contrario. É nova e guapa. A ver, que nos ofrece? Que vos ofrezo? Sí. A ver, os chorizos, os queixos da casa, isto é casero todo. De onde ven vostede? Aquí de Riba de Labrada. De Riba de Labrada, e o seu nome é? Dália Barreira. Dália Barreira, sea Dália Barreira de Labrada. Sí. Non veño moitas máis veces, salió ao mercado, poñeme por ali. Sí, cando non é aguantan, veña Ferreira. Cositas para niños, cuadritos, algún estuchito para guardar las cositas de higiene, adornitos para la puerta, el ratoncito para guardar el dientecito e algunos neceseres. Pois traigo, mira, as telas para facer os traxes, os calcitis de lá, as toquillas das señoras, bueno, un pouquiño de todo. Os pañuelos. É a primeira vez que veño. Sí, a que lle parece? A ver, de momento está un pouquiño solo isto, non? A ver, si cando saio o día pa diante se anima un pouco máis. Esperamos que sí, Eu cousas de piel. O sea, pero a este mercado por algo especial? A vender. Era o que había hoxe, é un mercado bonito, a xente responde ben. É a primeira vez que ves? No, xa vin hai 2 anos. E que lle pareceu? Moi ben. Hai 2 anos un mercado moi ben, sí? Ben en todos os aspectos, a xente, o ambiente, ventas, ben. Bueno, pois deixo.
son de San Cibrao, chamame Rocío, e o meu pequeniño chamase Nimai. Nimai? Sí. Moita xente de San Ciprián, pero que trae? Sí. Que trae a xente de San Ciprián Ferreiro do Valadouro un día como hoxe? Bueno, pois que é unha feria interesante, non? Donde hai un mercado interesante, un día moi entretenido, con un montón de actividades para todos. Entonces, bueno, eu creo que a proximidade e o atractivo do encontro, non? É o que nos anima a chegarnos. Bueno, e que nos ofreces por aquí? Pois que os ofrezco, en realidad, o puesto é compartido con unha compañeira que abriu un herbolario, unha ecotenda en Burela, entonces, bueno, está con parte da súa producción, e eu, bueno, dedícome un pouquiño á cosmética terapéutica e natural, e estou con un pouquiño da miña producción tamén. Ben, o mercado espectacular, maravilloso, como a todos estes últimos anos, ambientado perfecto, de momento parece que vai haber moita xente, aínda a pesar de que temos así un día regular, pero bueno, temos esperanza de que se aguante así, como está ahora mismo, e que pode haber moita xente ao largo todo o día. Esperamos que siga medrando ano tras ano e que isto sexa o mellor mercado da comarca, da provincia e do país. Non vou tocar tanto a gaita, máis ben vou cantar e tocar a pandereta. É máis o pandeiro. O sea que tamén cantas. Tamén canto. Eu doulle todo, cachín, parece mentira que non o sepas. Bueno, Esther é demasiado. Bueno, que che parece este mercado? Pareceme fabuloso. Estamos todos os de Ferreira e todos os da Mariña deseando que chegue este día. Todo o ano dicindo, xa me tarda que chego o mercado, xa me tarda que chego. E vai, non nos chove, pero eso a nós non nos quita a sonrisa da cara. Pero agora está cantando o sol, Agora está cantando o sol, por eso que temos que aproveitar agora para facer unha pequena demostración de como bailan os nosos nenos e de como cantamos. Eu son o home da gaita, encanta. O home da gaita. Que che parece logo o home da gaita? Que che parece logo este mercado? A ver, ben ambientado, vale a pena? Moi ben ambientado, vale a pena vir. E hai xente de todos os sitios, é moi bon, sí. Hai veñen moitos postos. Moi bon, moi bon. A ver, contanos, dá moito que facer? Pois dá moito que facer, a verdade é que desde as 7 da mañá levamos traballando coa palla, vendo, peleando ca xente por ali, van, sabedes que o tema que dá que facer. Pero, bueno, tamén agora dá gusto, a parte que mellorou un poquinho o tempo, dá gusto ver como o mercado se está animando, e que está vindo xente, moita veciños, con veciños, xente da Mariña, a disfrutar aquí un día con nosotros no Valadouro. Sí, eu penso que faz un chamamento a xente. Efectivamente, temos aquí, bueno, este ano temos servicio de pulperías e tal, para que a xente non se marche de aquí do Val, e que se queden con nós un día como a hoxe, que a verdade é que dá gusto ver este mercado. O sea, que podemos divertirnos, pero tamén podemos comer. Recordamos o 25 de marzo, con nosos antepasados, pois viñan e disfrutaban do día, aquí todos en Ferreira. E dicía xo que podemos divertirnos e tamén comer. Por supuesto, claro. Disfrutar todo o día, e ademais vai haber un montón de actividades, van vir os vesticultores, a trova do bugallo, etc. Festa rachada. E sodes moitos na organización? Pois a verdade é que andamos un pouco escasos de xente, porque para isto... Pero bueno, sobre 5 ou 6 personas sí que solemos... Se son 5 ou 6 personas pero boas... Sí, facemos o que podemos, a verdade é que facemos o que podemos. Moi bons días. Moi bons días, que tal? Estamos aquí disfrutando deste día fantástico. Bueno, seguro que vas a disfrutar do lindo pois neste mercado de primavera 2016 xa. Sí, naturalmente, esperemos o do 2026, o do 36 e o do 3014, non? Sí. Eso é importante, estar aquí e que se implique cada vez máis xente. Eu creo que cada vez é máis interesante e ademais hai unha cousa que a min me chama moitísimo a atención, moi positivamente, que me fai guardar moita esperanza, é a implicación dos rapaces novos, rapaces e rapazas, xente de 20 e poucos anos que están completamente implicados en este mercado, e ao fin e ao cabo o que estamos, eu creo que hoxe o que estamos celebrando é o nacemento de Ferreira, a fundación, porque Ferreira naceu aquí en esta plaza, e naceu de un mercado, o mercado é anterior incluso á vila, verdad? É dicir, aquela capela antigua que estaba no medio da plaza coa Virxe, con Santa María de Ferreira, que era unha Virxe milagreira, hai tempo que non fai milagros. Bueno, hoxe igual fixo algo, que deixou de chover, e pode que seña a Virxen a que está detrás, non? E arredor daqueles milagros da Virxen, pois se iba xuntando xente todos os sábados e os días dedicados á Virxen, como son o 8 de setembro, o 2 de febreiro, este 25 de marzo do mercado da primavera, verdad?
E claro, facía milagros, a xente viña, e cando se reúne xente, pois que nos pasa? Que nos apetece comer, beber, hai que ferrar as zocas, hai que ferrar os cabalos, as bestas, etc. Empezou a aparecer, pois, a actividade económica é un mercado. Un mercado, e ao redor dese mercado apareceu a vila, e hoxe Ferreira está celebrando, pois, ao fin e ao cabo, como esas festas que celebran algúns países, da festa da independencia, etc. Pois nosotros hoxe celebramos a festa da Fundación de Ferreira. Temos que acordarnos que sempre nos esquecemos, e eu levo reivindicado moito, e aínda non conseguín que me faigan caso. Temos que acordarnos do cura de Budián, Ángel Castañón e Ayala, que pelexou tantísimo con este mercado, chegou a enfrentarse ao seu bispo no século XVIII, que hai que entender que no século XVIII non eran as cousas tan fáciles como agora. Ele enfrentouse ao bispo, e lamentablemente en esta plaza non hai unha sola placa que recorde a ese cura que, ao fin e ao cabo, desde o meu punto de vista, foi o fundador de Ferreira. Pois eu reivindico unha vez máis, xa van moitas, pero unha vez máis que lle poñan unha placa e que recordemos a Ángel Castañón e Ayala, porque ademais moita xente non sabe quen foi. Hombre, creo que sempre é bon recordar os vellos tempos de antes. É unha cousa que se parece ao máximo ao de antes. Trátase de que se faiga. Bueno, ben, está moi ben. Moi ben. E se sigue repetindo? Home, claro que se sigue repetindo. A pena é que non se repita máis que unha vez ao ano. Bueno, acórdome que se comentaba que os nosos antepasados xuntábanse para vir cos seus produtos vendelos aquí ao mercado, que, bueno, agora non hai tantos produtos de hortaliza como había antes, pero bueno, está moi ben. Pois mira, nós estamos facendo un reportaxe sobre, bueno, é un programa especial sobre a primavera. Entón non podíamos faltar a este mercado tradicional de primavera do Valadouro, non? Porque coido que é, bueno, iba a dicir, coñecido a nivel internacional. Polo menos para nós. E se non o é, o vai ser a partir de agora, verdad? A ver, eu vexo todo maravilloso. A mí encántame o ambiente que hai, toda a xente vestida, caracterizada como de época. A verdad, non acompañaba moito tempo, pero agora empeza a sair o sol, eu coido que isto se vai encher, seguro. O sea que uns homes da Televisión de Galicia farían un chamamento ao resto das persoas do país que ven a Galega, que veñan aquí a Ferreira do Valadouro a este mercado de primavera. Eu coido que este ano xa non están a tempo, pero por ano hai que vir seguro. Moi ben, pois moitas gracias e vamos a falar un poquillo co cámara que nunca sale, pero xe vas a salir. Bueno, se non queda máis remedio, só diríamos. Un traballo dun cámara moi difícil. Home, cargado, que tens que cargar e tal, pero bueno, a min gustame, é importante facer o traballo que te gusta. Moi ben, e hoxe, como ollo da cámara que eres, con que imaxen te quedas de momento? Pois con toda a xente disfrazada, os rapaciños, cos zocos e tal, recuperar as vellas tradicións, con eso todo. Non pode dormir, que senón vexo na ventana. Aí se vai dar un. Eu dixen a Antonio. Pues es una feria muy interesante, bonita, a mí me gusta mucho el ambiente que hay y me parece pues interesante. Pues mira, está todo hecho a mano, desde un poquito de scrapbooking, monederos hechos a mano, letras para bodas, regalos, algo hecho de madera, bueno, un poquito de todo. Pois ir ás feiras do rural, que son poucas, pero son antiquísimas, e moi interesantes porque, claro, xa se ve homes orquestas, todos os oficios, novos empreendementos, o meu propio, que é unha empresa de reciclaje, e aproveito todo, tanto para construción como para máquinas, como para vivir, para comida, producimos, bueno, produzco de todo un pouco. Entón trouxen os excedentes aquí, ferramentas antiguas para falar cos vellos e as vellas, dos antigos oficios e intentar, pois, facer recordo destes temas antiguos. Esta feira é brutal, claro que sí. Pois a vender. A vender, basicamente. Sí. Pois licores, un pouco de licores, un viño galego, albariño, ribeiro, blanco, tinto e licores de todo tipo. Arroz con leite, licor café. E aquí che coñeces este mercado en xeral?
Moi ben, ben. Vale a pena? Sí, eu é a primeira vez que veño, pero bueno, sí. Pero contas repetir? Sí, evidentemente que sí. Pois eu chamome Javier Arca, son de Xove, pero bueno, teño familia no Valadouro, en San Acisclo, e nada, vamos montar algunha mosca para enseñalo basicamente á xente que veña ao mercado. Moi emocionada do salmón. Eso colleron un salmón, ese é o máximo que hai. Por qué? Eu son socio do Masma, temos ali unha peña, uns amigos, e o pasamos de maravilla, aunque non pillamos ningún, pero eso é un placer estar no río. Vendo un pouco. Como vende? Pois o mercado hai que vir todo o mundo porque hai de todo, hai artesanía, hai de todo. Entón a xente ten que vir a pasar un pouco ben, verdad? O sea, rememorar ese mercado de primavera de antaño. Hombre, hai que rememorar. Además vir vestidas así, para recordar tempos. Este mercado vivino de moitos xeitos distintos, vivino sin obligacións, que foi realmente maravilloso, e agora que vives con obligacións, pando Valadouro, recomendable, con obligacións pois tamén é unha forma de vivilo. Ferreira brilla con luz propia todo o ano, pero que un día como hoxe é realmente un placer pos sentidos, pos 5 sentidos. Vivímolo con moita intensidade, con moita ilusión, é un día realmente para estar, para disfrutar, é un día realmente fermoso. Ben recreado o ambiente, como sería antaño. Sí, debo felicitar a organización, a valentía deste ano, pois de apartar. Sí, claro, ahora mismo estou falando para a televisión, por favor. A valentía de apartar, pois todos sabemos que no Valadouro pois hai un mercado cun arraigo tremendo todos os sábados pola mañán que poboa unha plaza que lle dá unha vida extraordinaria. Sí que é verdad que se queremos retrotraernos no tempo, situarnos pois no principios do século XX, pois claro, pois o mercado actual non ten cabida. Por eso a valentía de tal día como hoxe retiralo, pois mereceme un aplauso sincero da organización. Ferreira brilla e a prova está que o ambiente é realmente espectacular, é un día para estar en familia, entre amigos e para deixarse levar. Eso tamén o debemos, como dicías a Mirko Pechado, a eses hijos en La Habana del Valle de Oro. Eu creo que as miñas vestimentas, pois ao mellor se saen un pouco do que podemos ver por aí, onde prima moito a zoca e todo eso. No Valadouro hai moi bons zoqueiros, houbos e hainos. Pero estas vestimentas, este traxe desta sastrería pedreira de Mondoñedo, que é dun ser querido que xa non está, é un homenaxe quizá pois a eses hijos del Valle de Oro en La Habana, aos que tanto lles demos, non nos esquezamos benefactores auténticos do Valadouro, e que se hoxe estamos aquí e sabemos o que sabemos, pois gran parte é gracias a eles. É un homenaxe particular e personal. Pois moitas gracias e que disfrutes do mercado e que te arroles por aí pola erva seca, como ten que ser. Como é un día para deixarse levar, pois quen sabe se acabamos de lama hasta as orellas, como os nenos de antes, que eran moito máis felices. A verdade é que estou vendo moi animado, a verdade. Xa desde que cheguei solamente para aparcar xa me din cuenta que casi que é peor que nas festas, así que, bueno, moi ben, a min gustame ir a todo este tipo de eventos e, bueno, disfrutamos aquí coa familia un pouco do mercado, das trancalladas, de tomar unha caña, un pouco de xamón cocido, etcétera, etcétera. Pois é que vale a pena vir, Home, claro, por suposto. Vas vender o mercado por Fazouro? Sí, además hai xente de Fazouro por aquí, que xa me crucei con bastante xente, hai xente de todos lados, así que... Por eso non hai problema, eu son un bon vendedor de cousas boas. Que lle dirías a unha persona, por exemplo, por dicir un nome, unha persona de Monterroso, que tamén teñen a súa feira anual, que lle dirías para que viñera aquí a Ferreira de Valadouro? Pois que cambiara un pouco o ambiente, o sea, que cambiara o ambiente que teñen en Monterroso co que se vive aquí, porque está claro que en cada sitio pois hai as súas peculiaridades, hai as súas características, hai as súas cousas, xente distinta, e entonces eso contribuye a que esteña máis familiarizado todo, e que se podan disfrutar máis e conocer xente e cambiar o ambiente, lógicamente. Bueno, pois penso que vamos ver un desfile de zocas. Parece que van a ser pois maravillosas. Maravillosas todas, será dificilísimo elegir cal será a mellor, eu non teño nin idea como vou facer. Parece increíble que haxa un desfile de zocas.
É increíble, todo o mundo en zocas e un desfile de zocas. Mira, é totalmente porque non sei nin quen vai desfilar, con lo cual, e aínda que o soupera, claro, eso ten que ser o gusto. O sea que aquí non hai ningún topo, No, tongo nada, de tongo nada. Sí, pois xa é o segundo ano. O ano pasado, pois nada máis chegar ao mercado, ofreceronme ser membro do xurado e eu dixes, home, eu de zocas non entendo moito, pero facerase un esforzo. Curiosamente, despois visto o resultado, a mitad dos que puntuei eu, pois foron dos que ganaron, polo tanto, algo debía entender de zocas, aunque aínda eu non anduven con elas, obviamente, non anduve nunca con elas, pero sei o que é unha zoca, e desde logo sei o que é o mercado do Valadouro, e sei o que é o Valadouro. Obviamente, estamos moi contentos de estar un ano máis neste mercado, que esperamos que siga facendo moitos anos máis, con toda a afluencia de xente que temos, eu creo que vamos a pasar moi ben todos e todas, moitísimos postos, agardamos que o tempo acompañe para que haxa boas ventas tamén, e en definitiva, pois felicitar ao Concello de Valadouro por esta iniciativa tan boa de poñer en valor pois toda a riqueza que ten este fermoso val do Valadouro. E, efectivamente, o mercado de primavera ten que ser un referente, xa é un referente. Eu sempre digo que as grandes cousas e os grandes eventos nacen en sitios pequenos. Ningún grande evento naceu nunha cidade. Os grandes eventos salen nas aldeas e nas vilas pequenas. E coas ganas que ten de traballar e de promocionar este mercado a xente do Valadouro, eu creo que o éxito ímolo ter asegurado. Vamos a ver aquí un grupo de rapaces con moito potencial que van a desfilar aquí nas zocas, coas zocas postas e aguantando este día que non chova. Bueno, este mercado eu creo que é un punto a seguir, cada día está crecendo máis. A colaboración da xente de todo o Val, Alfoz, Ferreira, coa indumentaria, coa alegría que traen. Despois a hostelería con esas tapas moi boas que teñen, esa atención, despois comer, seguir de festa hasta a última hora da noite. A esa hora, como xa vamos un pouquiño inyectados, non mancan as zocas nada. Isto está moi ben. Empezamos polo número 28, Lucas Valoría. Lucas. Arriba, Lucas, un forte aplauso para Lucas. Que le vaya a tapón. A chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, e ai la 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 la, e ai la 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 la. Cando ven a treboada, caen los tejos aitos, que tamén caen pingas gordas, cando chora o meu peito, e a chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 cae a pedraza, fai buracos no lameiro, e no lameiro eu tamén caio, cando saio do carreiro, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, e ai la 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 la. A chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, e ai la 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 la, e ai la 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 la. Cando ven a treboada, caen los tejos aitos,
e tamén caen pingas gordas cando chora o meu peito e a chuva, chuva, chuva e chove, chove, chove batendo no chan, batendo no chan e a chuva, chuva, chuva cando cae a pedraza fai buracos no lameiro e no lameiro eu tamén caio cando saio do carreiro e a chuva, chuva, chuva e chove, chove, chove batendo no chan, batendo no chan e a chuva, chuva, chuva e chove, chove, chove batendo no chan lai la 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 lai la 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 a chuva, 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 che chove, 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 batendo no chan, e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, lai la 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 lai la la lai la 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 lai la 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 lai la cando ven a treboada caen los trecoseitos e tamén caen pingas gordas cando chora o meu peito e a chuva, chuva, chuva e chove, chove, chove batendo no chan, batendo no chan e a chuva, chuva, chuva cando cae a pedraza fai buracos no lameiro e no lameiro eu tamén caio cando saio do carreiro e a chuva, chuva, chuva e chove, chove, chove batendo no chan, batendo no chan e a chuva, chuva, chuva e chove, chove, chove batendo no chan lai la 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 lai la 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 Pois moi ben, que nos gusta moito e que estamos moi orgullosas de ter este mercado todos os anos e que cada vez que vai a máis. Está ben recreado, sí? Está ben recreado, está moi ben, ben vedes, hai moita xente, a ver se nos acompaña o tempo e non nos chove. Eu non vendo nada. Eu todo compro. Non vendes o mercado? No, eu todo compro. A verdade é que vale a pena vir porque esta é a mellor festa do Valadouro. Moi ben. Vámonos a rolar por aí pola erva seca, tiraremos alpacas uns aos outros. Mira, vouche dicir, agora a mediodía non moito, pero a noite... A noite a erva seca, a palla esta vai vir a vista. O pasa que vai estar mollada, vai estar mollada. Pero a mí dame igual. Mollado vou estar eu por dentro. O sea que nos vamos a rolar aí na erva seca logo. A noite a mellor sí. A mellor cai unha, sí, a mellor sí. Xa non volve a chover esta mañá. Pasarémoslo ben entonces, disfrutaremos de aí do mercado. Que decides todos? A ver. Home! Pasámoslo ben? Sí, hombre. A ver, dicimos sí! Sí! Pois pareceme moi bonito e ademais gustame moito vir e pareceme genial o que facedes co desfile das zocas, estupendo. Para min é o millor. O sea que vas é moi enxebre, moi precioso. Pois para nós o mercado pois é unha festa en familia, baixamos todos vestidos de tradicional e o bonito pois é ver eso, xente de todas as edades, desde as pequeniñas hasta pois xente maior caracterizada para o día. Pois eu creo que destas cousas tiña que haber moito máis a menudo para calquer pueblo porque trae vida, e trae beneficio, e trae moitas cousas. Empezou algo húmedo, pero bueno, está a xornada un poquinho abrindo, contenta, a xente está moi animada e penso que vai a ser unha xornada moi grande, moi grande. Moitísimas cousas ao largo do día, paseo en poni para todos os nenos e nenas, aprender a pesca fluvial, que algo che pode tocar a ti. A mí tens que mirar ali se dan a talla ou non as troitas. Vai haber xogos coa Asociación de Xotramo de Movimenta. Pola tarde vamos ter a actuación do Mago Dani aquí na praza, vamos ter cos títeres de Titirimaxia de Mondoñedo
E vamos ter tamén un pasarrúas co grupo Festicultores que vai a poñer a nota musical festiva pola tardiña. E a noite dos concertos festeiros diante do antigo Matadoiro, coa Trova de Bugallo e tamén con Festicultores Troupe. Contanos, como estás vivindo este mercado? Pois moi... A ver, que estamos con esta muller carreta en mano con un saco que debe ser de fabas ou non sei do que será, bueno, do que seña. A ver, como estás vivindo este mercado? Moi ben, moi ben. Isto é o máis grande que hai. Sí. Máis grande que hai? Pero non son fabas, é trigo. Trigo. É trigo, É parecido, Todo é casi terra, todo, é sí. terra. Bueno, invitarías a xente que é de outros sitios a vir aquí ao mercado? Por suposto. É un día que hai que vir a vivir isto no Val. É unha festa digna de vir a vela, claro está. E por que invitarías? Que lle ves de especial a este mercado? Home, é diferente a todo o que se fai por aquí e ademais, bueno, é moi enxebre, é moi especial. Totalmente, isto é ou non vai máis, porque maravilloso, isto é demasiado. Pareces a aqueles mercados, está recreado, parecido. Sí, bueno, está en menos antes, claro, en menos, pero bueno, é o que hai, o que había, é o que estamos vendo. O sea, que hai que seguir. Sí, por supuesto, hombre, por supuesto que sí, que isto é o mellor que hai. Moi ben, moi contentas, a pena é o tempo que non nos acompaña, pero bueno, moito ambiente, vida ferreira a todos. Unha maravilla, unha mezcla de edades, de xente de todos os sitios, variedade de modelos, pasar un día coa xente, cos teus amigos, con xente que non conoces, unha maravilla, como a nosa zona. O día de hoxe é un día que se vive ao grande, é un día que, sobre todo, a xente nova pasa moi ben. En general pasa hoy todo o mundo, pero bueno, poñemos unha excepción da xente nova que o pasa moi ben. Bueno, é unha das cousas máis grandes de Ferreira, é unha cousa que se disfruta moito, do que se trata de pasalo ben. Yo, bueno, es la primera vez que vengo y la verdad que me arrepiento de no haber venido antes porque es una fiesta fabulosa. Pues ella me vició, me dijo, vente, disfrázate y todo y me parece una fiesta genial. O sea, que vale la pena vir. Sí. Sí, volveremos. Yo animo a todos que vengan, sí. Bueno, pues estamos aquí con este home de barba, este home que está aquí sacando fotografías, retratos aquí, pues en esas alpacas que temos ao frente. Comiendo galletas, monstruo das galletas. Bueno, de monstruos nada, todo o contrario. A ver, contanos, Suso, pues nada, como estás vivindo? Estamos no Foto Enxebre, como sempre. Ahora hubo unha fase bastante estresante, moita xente xunta para sacar fotos e con variacións, primeiro os nenos, despois os maiores, os abuelos, combinando. A verdad que vai ser un pouco cansado, pero bueno, é bonito tamén ver todas as familias pasar diante do teu obxectivo, a verdad que sí. Xa estás cansado? A verdad que estou un pouquiño cansado, ahora xa apetece ir a comer. Bueno, dentro de comer un bon pulpo, sí. Eu creo que as dúas ou algo así. Sí, bueno, pois, a ver, invita a alguén a vir ao mercado de primavera de Ferreira. Que lles dirías? Pois, eu non sei, que poden disfrutar como poucos vilas fan un orgullo de seus orixes. Ferreira de Valadouro costou moito tempo que encontrar ese espírito labrego, feriante, comercial, e unha vez que encontrou a xente sumouse todas as capas da población, desde os nenos hasta os maiores. Así que, se queren disfrutar algo con tanta raíz, con tanta esencia, con tanta personalidade, que veñan a Ferreira. Vale, e que é o Foto Enxebre? Contanos, que faz? Pois o Foto Enxebre facemos un enxebre fotocol, donde está ambientado, caracterizado con cousas de antaño, con tres pés, botes, mazorcas de millo. Este ano non temos carro, perdímolo, pero bueno, sempre intentamos facer un pouco un hueco para que a xente leva o seu recordo. Pois que me chamaron aquí o Concello para vir facer aquí demostración. A primeira vez que ven? Non, xa debe haber 3 anos que veño. Sí. E que lle parece? Que perspectivas lle dá este mercado? Está ben ambientado? Pois está, sí. Hoxe, además, moi boa xente aquí, tratanme ben aquí. O sea, que vale a pena vir? Sí, home. Sí? Sí. Facemos unha reivindicación á xente de Ortegal, a que veñaba aquí. Pois debería vir. Algún evento tamén, Sí, da la súa zona, sí, algún evento, sí.
Pues la verdad es que es un mercado bastante bonito y ya llevamos unos años viniendo y bueno, la gente es bastante amable y bueno, hay mucho que ver. O sea que repetides por algo. Claro, porque es una feria bonita y se vende bastante bien. Pois moitísimas gracias e que teñades moitas veces. Muchas gracias. Venga. E temos pois a unha rapaciña de ollos azules, sombreado de ojos, que vende pois produtos aquí delicatessen, rosquillas, licores, pero mellor que non lo diga ela. A ver, que nos vendes? Pois chucherías, filloas, rosquillas, bizcochos e licores. Vamos dar un berro de hai que vir a Ferreira. Hai que vir a Ferreira! Viva o mercado da primavera de Ferreira! Hai que vir ao mercado de primavera! Moi bien. 1, 2, 3. ¡Viva o mercado de Ferreira! ¡Que viva o mercado de Ferreira! ¡Viva! Más fuerte. ¡Que viva o mercado de Ferreira! Outra vez. ¡Que viva o mercado de Ferreira! ¡Viva o mercado de Ferreira! Que vais o máis alto. ¡Viva o mercado de Ferreira! ¡Estamos na mellor festa de Galicia! Mira se a mellor festa que eu vivo en Canarias e fixen o posible por vir, 2000 kilómetros. Pois estámoslo vivindo por primeira vez. Dá vergonza dicir que somos daqui do pueblo, pero é a primeira vez que baixamos. Pero bueno, moi ben. Bueno, a ver, en primeiro lugar creo que debería vir todo o mundo solo para ver a ambientación, porque é como de épocas, tamén as vestimentas, aínda que sexa solo por eso é digno de ver. Bueno, eu sobre todo ao ser estudiante non estou todo ano aquí e reencontrarse con xente que daqui, que vías no colexio e todo iso, pois. A xente que ven por primeira vez sempre repiteu, algo que nos orgullece moito e nos dá gañas para seguir adiante con este mercado é iso, ver que cada vez hai máis afluencia de xente, cada vez a xente responde máis, cada vez ven máis xente caracterizada de época, había xente que viña co típico da maruxaina, ahora cada vez vese menos eso e vese o mercado da primavera aquí do Valadouro. É un mercado que se fai sempre por fora, todo cheo de postos, tanto de comida como de artesanía, como de roupa, todo tipo de postos hai aquí neste mercado, todo, como podedes ver, un mercado que é vai aí todo combinado, uns toldos con outros, a xente magnífica toda a que ven. Entón, claro, a xente ven pola mañá a ver os postos, a disfrutalo, que quedas a comer, a beber, a festexar, festa todo o día, hasta as tantas da noite e da mañá tamén, Vexo que, aparte de presentadora, tamén eres da organización, isto dá moito que facer. Moito. Levo 3 anos metido no miollo unha porque me gusta principalmente, este ano pois porque me toca polo BNG tamén, pero bueno, aínda así seguiría metida nesto porque me encanta organizar esta festa, cada vez intentamos poñernos metas mellores e seguir mellorando, aínda que este ano non nos axude de todo o tempo, aguantou ben e motívate moito e a min gustame moito organizar esta festa. Foi moi difícil, o xurado díxome que fora moi difícil, sobre todo nas rapazas. As rapazas cada vez exixímonos máis, cada vez intentamos traer unhas zocas máis bonitas, máis orixinais. Houve unha nena moi pequeniña, non sei se chegaría aos 3 aniños. Bueno, vela desfilar era unha cucada. Ganou esa nena, por suposto, porque era a zoca máis bonita para o meu pensar tamén, e por decisión do xurado. De neno ganou por primeira vez, Mateo, e despois de rapaces, non me recordo quen gañou de rapaces. As cousas do directo, pero non pasa nada. Participaron moitos e seguro que... Participaron, dou as grazas a todos os participantes, porque participaron moitos, tanto nenos como nenas, como homes, como mulleres, e de mulleres ganou unha das rapazas daqui do Cadramón, Cristina Fernández, cunha zoca tallada, preciosa. Entón foi a gañadora ela e foi unha honra para ela, por suposto, neste mercado levar o premio. Bueno, mira, o único que poido dicir é vir e ver, porque sabes o que temos aquí ao redor. Eu creo que isto que está totalmente consolidado, tiñamos un pouco de medo este ano porque
coincidíanos a data co Semana Santa, e claro, un sábado santo é un pouco complicado, algunha xente marcha, tamén é certo que outra podía vir, pero reunímonos coa xente do pueblo, cos comerciantes e tal, e se decideu que se facía o 19, non é a fecha máis próxima o 25, pero bueno, isto só pode pasar cada 5 anos, non? Do resto, eu creo que este ano volvemos a batir o récord de puestos, pasa dos 70 puestos este ano, e creo que é algo totalmente consolidado. É un día para vir a Ferreira, comer ben, pasalo ben, disfrutar coa familia, pasar un día moi agradable e mercar un montón de cousas, que hai un montón de oportunidades. En fin, un día moi tranquilo, non hai ningún problema, temos un gran dispositivo de seguridade porque tiñamos un pouquiño de medo, o ano pasado xuntáronse máis de 5.000 personas e no tema de circulación, por exemplo, o pueblo é un pouco complicado, pero bueno, coa colaboración do Grumir de Cervo, da Policía Municipal de Burela e todos coordinados pola Guardia Civil, pois se fixo un plan de tráfico. Creo que este ano, máis que nunca, é fluido o estar por Ferreira. Temos habilitados aparcamentos suficientes, creo que aínda a estas horas hai sitio para aparcar, a pesar da cantidad de xente que hai. E, bueno, o ambiente xa vedes que é moi bon, a xente moi tranquila, pasando ben. Destacar que este ano, máis que nunca, eu vexo moitas familias xuntas. É dicir, isto empezou sendo a xuventude a que o puxo en marcha, e agora pois vense a disfrutar a Ferreira do Día do Mercado de Primavera en familia. Están pais, nenos, avós, moitos avós tamén, e creo que vai ser un día estupendo, o tempo está nos respetando, que é importante, e creo que todo está salindo bastante ben. Ti non sei se por idade te acordas ou te lembras daqueles mercados de primavera propiamente ditos aquí en Ferreira, parece que a recreación é fiel a aqueles mercados? Nunca pode ser fiel a aqueles anos, porque naqueles anos os mercados de primavera estaba máis enfocado ao tema da ganadería, etcétera, que era a actividade principal do pueblo, non? Pero a día de hoxe pois, pretendemos recrealo o máis fielmente posible. Na indumentaria xa ves que si nos acercamos bastante. Xa sei que é mellorable, pero despois os outros temas, pois, estamos no 2016, a vida é a que é, estamos como estamos. O tema da agricultura, a pesar dos esforzos que estamos facendo no Concello por recuperala, pois todavía necesita moita axuda, moito empuxe, pero hai comercio, hai turismo, hai outras fontes de ingresos para o pueblo, e esta pode ser unha delas. Parece que entonces este mercado ten futuro, que medra ano a ano, sí? Eu creo que sí, isto está claramente consolidado. Temíase que poidera haber un boom de 1 ou 2 anos, pero en vista do que pasou hoxe, co que frenou un pouco o tempo que fixo a primeira hora da mañán, que non apetecía moito, ves que hai afluencia de público, isto podemos decir que está totalmente consolidado. Pois moitas gracias e disfrutar deste mercado. Disfrutalo e, bueno, po ano que ven, pois tratar de melloralo o que poidamos, e invitarvos a todos os que vexades este vídeo, pois que veñades á Ferreira, que é un día estupendo para estar por aquí, sobre todo en familia. La Carolina de un lagarto pintado, canta Carolina, baila, oh lagarto da yo rabo. Bailaches Carolina, baile sí señor, dime con quen bailaches, baile con meu amor, baile con meu amor, baile con meu amor, bailaches Carolina, baile sí señor. Está moi ben, cada ano está ben, é unha pena que teñamos un pouco de tempo así que os tropea, pero cada día está mellor. Eu penso que nos gusta moito a todos os do Valadouro e el Foz, a todos, e pasámolo genial. Sí. Todos os anos, sí, que siga. É que non chova, claro.
A chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. E a chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. E ai la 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 la, e ai la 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 la. Cando ven a treboada, caen los trecos aitos, e tamén caen pingas gordas, cando chora o meu peito. E a chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. E a chuva, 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 que chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. Loi la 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 la.
Cando cae a pedraza fai buracos no lameiro, e no lameiro eu tamén caio. Cando saio do carreiro e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. E a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. Cando cae a pedraza fai buracos no lameiro, e no lameiro eu tamén caio. Cando saio do carreiro e a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. E a chuva, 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 e chove, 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 batendo no chan, batendo no chan. Lai la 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 la, lai la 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 la, lai la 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 la, lai la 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 la. Hola, que tal? Un saludo ao Seminario de Estudos do Valadouro. Aquí estamos no mercado tradicional de primavera, o antigo mercado do 25 de marzo, creo que era, aquí no Valadouro. E nada, rememorando como viñan vestidos e ataviados os nosos antepasados e recordándonos aquí tomando uns viños cos amigos. Veña, un saludo para todos. Chao. Bueno, non sei para que programa é isto, pero temos aquí unha programación demasiado boa. De feito, estamos aquí coas tapas. Esperamos que veña moita máis xente, chova ou non chova. Os refranes típicos de Galicia son ese chove que chova, malo será. Estamos pasando moi ben. Nada, vamos a degustar aquí un dos platos principales que hai aquí, unhas empanadillas to guapas deste mercado que está buenísimo. Déxeme coller aquí un momentiño. Bueno, aquí hai o típico aquí na carretera, a típica palla. E nada, este é un sitio maravilloso, esta festa é increíble do mellor pueblo que pode haber na Mariña. A mellor festa de Galicia! E nada, vamos a meter un pouquillo a buche porque, bueno, hai que tomar sempre algo, non? Fala tú, llegar un pouquillo. Para min estas son as miñas festas favoritas do pueblo. Mira que hasta hoxe Pedro dicía que iba a chover e está escampando. Isto é unha maravilla. Dígame, don José, ¿cuánto dinero mandan ustedes procedente de Cuba? Mire, a los hijos del Valle de Oro? En la sociedad, la verdad que en La Habana estamos haciendo un esfuerzo muy, muy grande para intentar que todas las aldeas tengan escuela para tener educación. Y a partir de ahí intentar llegar a tener un valle todo entero, que la gente decida, unificación. Sí. ¿Insinúa usted que hasta ahora no teníamos educación? Entiendo eso, yo entiendo que no tenían. No. Lo entiendo yo, no sé usted. Yo entiendo que no. Desde aquí, señores, los hijos del Valle de Oro en La Habana. Que sigamos así. Sí, muchos años. Que lle parece este mercado? Moi bon. Gusta o tempo por aquí, a zona? Sí, xa conozco moito. Bastante? Bastante. De onde é? De Foz. Home, o mercado de Valadouro sempre nos vemos todos os anos e é moi bo. Claro que sí. Repetiremos, se Dios quere. Pa ano. Pa ano, sí. Eres por aquí ou? Non, eu son de Curtis. De Curtis? Sí. 2 horas de camiño. Pois mira, vendo queixos da zona de Curtis, vendo embutido de caza, de jabalí, de ciervo, de toro, de avestruz. Sí, se vexo que ten todo moi bo, pinteo, Sí. mandáballe unha dentada antes. Queres probalo? No, graciñas, estou comido, pero graciñas. Bueno, vamos facer unha pequena para ver, todo se xa pola cámara, non sabes? Que se vexa. Graciñas logo, Gracias a vos. A vos. Tá, todo isto encanta. Pues nada, graciñas logo, Gracias a vos, gracias a vos. Entonces siempre vengo al bar de la trucha, al puente del frenazo a comer trucha. ¿Qué? Por aquí. Vale. Y la zona así un poco más fría que por aquí. No, está bien. No. Galicia es fría, Galicia hay agua, hay que pagar el verde. Pero hoy... Ahí se portó bien. A miña casa non quero que veña, sempre me fodes e nunca me empreñas. É porque non quero, xa porque non sabes, xa porque me dichas habilidades. E pousa
pousa, pousa, e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toques naquela cousiña. Pois pareceme moi ben, moi ben. Gustalle? Sí, é o segundo ano que veño. Vin o ano contenta? pasado e vin este ano. Contenta logo? Sí, porque estou cos amigos en boa compañía, entonces que mellor se pode pedir. Esta zona gustalle tamén? Sí, o meu marido é daqui, eu son de Mondoñedo. Ah, moi ben, moi ben. Entón, xa vexo que todos aquí unidos. Aquí. Sí. A ver, Patricia. Que che parece este mercado? Moi bonito, e paso moi ben sempre que veño. Tamén é o segundo ano que veño e paso moi ben. Gustache esta zona logo? Sí. Volverás po ano logo? Sí, volverei. Este mercado o mellor que hai en toda a volta, porque aquí hai de todo, desde un melbón hasta uns chorizos, podes encontrar todo o que usted queira. É cousa casera, eh? Sí. Sí. Entón, bueno, haber que repetir. Hai que repetir, claro que sí, todos os anos, e que Dios nos axuda que non chova. Este ano o tempo ainda... Estás aguantando bastante ben, demos gracias a Dios. Vamos tocar madera. Vamos tocar madera. Levo traballando todo o día, pero bueno, hoxe ainda se traballa e se pasa ben. Ai, o mercado hoxe bárbaro. Bárbaro de todo. O caso é que hai que traballar. You won't talk to
La hostia, hai que volver, todos os años hai que repetir. Moi ben tamén. Mira, este mercado está moi ben porque ten moitas cousas de antes que non se poden olvidar. Bueno, está tamén a xente nova, tamén mira, estas pícaras, mira que guapas están. Sí, señor. Moi ben. Desde pola mañá á noite. De onde eres tú? De Rúa. De Rúa? De Rúa! Como unha chavala de Rúa ven a Ferreiro de Valadouro a este mercado? Porque queda cerca. Porque queda cerca, simplemente? No, porque me gusta. Me gusta. Exactamente. A ver, que biche por aí ao longo do día? Contanos. Pois mira, vin o desfile das zocas, que está moi ben, o desfile das zocas. Hai xogos para os nenos. Di a verdad, que biche un mozo guapo que che gustou. Tamén. Bueno, ou varios. Hai moito, o desfile das zocas, os xogos dos nenos, despois hai moito tapeo, o vas polos bares, entón vas che dan tapeo, e ora hai moito folclore deses gaitas e desas cousas. Que comiche? Contanos, bueno, eu comín con esta xente, pero comín tapas variadas. Xamón e desas cousas. Moi ben, o sea que vas mantida para casa, ou? Vamos ben. Bueno, podemos chufar o mercado de Ferreira en Rúa, é por San Román, é por trasladar. Podemos chufar o mercado de Ferreira, é que ir á Candelaria tamén. Exactamente. Pois moitas gracias. De todo. De todo? De todo, da antigüedad, charangas, gaitas, zocas, zocas e non faltaron. Con que nos quedamos? Bueno, eu quedome con todo, Sí. Coa alegría da xente, eso é o principal. Bueno, pois vir e pasar un día con amigos, con familia, discurrir, para pasar o día ben, comer, desfrutar do día, con familia ou amigos, ver cousas que non se vían o mellor en moito tempo ou que vemos, que temos na casa ou que non nas temos, e pasar o tempo e disfrutar. Isto todo moi ben, además non hai que dicir o que se pasou aquí, hai que vir a verlo, entón xa como mellor se vive todo isto.
Repetiremos co ano? Home, pois seguro, Sí? seguro, é que invitamos a toda a xente que queira vir, que isto é maravilloso para verlo. Foi ben, moita bebida, moita alegría, juerga. Houve pulpo? Sí, pulpo, sí. Houve churrasco? Churrasco, chorizos, criollos, Non cenades, ou? un pouco temos que cenar, Sí. Hola, moi buenas. Ai, moi ben. Estaba todo moi bon. É unha festa impresionante. É impresionante, además acompañaros o tempo, a pesar das previsións. Que tal comistedes? Moi ben. Pulpo, churrasco... Pulpo, xunto do Comemos Emilio, cando tiñamos fame e donde quixemos. Pois iso é fenomenal, o sea, cando tes fame onde queres, iso é habendo cartos. Habendo cartos. Porque Non hai moitos, pero, bueno, fomos amañando. A deber non deixaste, iso? No, pero bueno, ainda estamos a tempo, ainda estamos a tempo. Non De deber hai tempo, sí. Non se debe deber, valga a redundancia. Sí, no, bueno, non hai queixa, xa estou acostumbrada, entonces sí. Ben. Dicías que estabas afónica, pero afónica, claro. Bueno, porque igual que ao falar máis, igual xa se me corrigeu a todo. Claro. Bueno, que perspectivas tiche do mercado? Hai que volver a repetir? Sí, hai que volver a repetir. O sea, E incluso hai que aumentar un día máis, fíxate. Un día máis? Sí. Vale, vas a acabar reventando total. Bueno, é igual. Vale a pena, sí? Sí, vale a pena. Bueno, a caixa debe ser criminal, Bueno, ainda pode ser ainda algo máis, Quen mira a caixa o que hai aí? Moi ben. Sí. É o meu primeiro ano e desde logo invito a todo o mundo a que veña pasar o día inteiro aquí. Este é impresionante. O que lle falta a este mercado son días. Isto tiña que empezar o viernes e non acabar hasta o domingo. No, eu penso que te quedache corto, eu penso que deberían durar toda a semana. Bueno, hai que traballar tamén. No, sin traballar. Se o alargamos de viernes a domingo sería un fiestón criminal, Un 8, porque o tempo non nos axudou. Pero polo demais un 10. Sí, maravilloso. Maravilloso, a verdade que sí. Unha gran labor por parte do Concello. En concreto polos de Cultura, claro está. O sea, que a caixa hoxe vai ser criminal. Esperemos. Esperemos que sí. Bueno, sí que hai que pagar moitos. Moi ben, aquí disfrutando e pasando en grande. Bueno, que fai unha rapaza de Bacoi en Ferreira no día de hoxe. É que hai que esparcirse polo mundo adiante, hai que conocer mundo e hai que disfrutar do que hai no entorno. Entonces en Ferreira do Valadouro, pues tamén hai como se fora da casa. Farreacha lo loco. Ainda me queda moito por farrear. O sea, queda moita noite ainda. Moita noite. Pasaremoslo genial. Home, bueno, eu como a sempre, porque eu veño todos os anos o paso ben. Como está ambientado este mercado? Está ben ambientado? Está ben ambientado, está ben caracterizado, xente de todos os lados, está ben... non sei, hai un bon ambiente. Sí. Volveremos? Hombre, eu volvo sempre e repetirei, hasta mentras o haxa sempre volverei. 2016, 2017, 2018, 2030... Claro, hasta que o corpo aguante. Hasta que o corpo aguante, non? Sí. Hasta que teñamos que ir, pois, tomarnos o ibuprofeno e non podamos vir. Claro, ou silla de rodas ou vimos cos do inserso. Bueno, pois con que enseña, pero vimos. Claro. Bueno, pois eu estou pasando genial, a verdade é que é unha pasada, noto que hai moita máis xente que os anos anteriores, hai moita máis xente vestida, a verdade é que me está encantando, moi ben. Por exemplo, a xente que é de fora e que quixera curiosidade, ou tivera curiosidade, mellor dito, por vir aquí, como que lle dirías? Eu fixenlle moita publicidade nos colexios. Ui! A xente mala, a xente mala. Sí, sobre todo este, ainda encima. Quen é malo? Quen é malo aquí? Pois a verdade é que lle fixen... Malo non, pouco falsario. Eso jamás. Eu sei. É unha broma, é a confianza, Bueno, contanos. Pois eso, eu fixenlle moita publicidade nos colexios porque, como sabedes, mandanlles uns tickets para os pases pos ponis e estas cousas aos nenos e a verdade eu diríalles que volveran e que viñeran porque é unha cousa digna de ver. Ben, levouse ben. De festa sempre se pasa ben, así que fantástico. O sea, que vale a pena repetir po ano que ven? Hombre, eso sin duda ningunha, Se houbera mañá volvíamos, eu penso. Promotor da pasarela hoxe das Zocas aquí en Fredo Valadouro, a iso das 12:30 da mañá ou cerca da 1. Botámoslle ese río e non resbalaron nada, tío. Porque teñen tacos de goma, porque pisan fuerte, sí señor. Amigo das Zocas, das Zocas. É moi cedo aínda, o que pasa que agora anoitece porque non cambiaron a hora. Ah, amigo, xa me parecía a min, Date cuenta que non choveu nada. Non choveu nada, Chamei arriba. Axudou no seu tempo, sí, señor. Chamei arriba. Meteo Galicia, engáñase moito. Oh, Dios mío, Meteo Galicia nada. Bueno, como te atopas aquí neste mercado? Contanos. Mira a xente que ainda hai por aí, Dios mío. Como te atopas neste mercado?
A palabra técnica é impresionante. O sea, dixo puf como os que anuncian a lotería. La primitiva. A palabra... Se me tocara la primitiva, e dice o noso amigo Alberto Geada, o mercado de primavera. Que primitiva? Mercado de primavera! El manteo de Sancho, el Quijote! Pasei non moi escaso porque vin tarde, porque acababa de vir de vacacións e cheguei tarde e prácticamente non poido, é o momento de falar porque non tuve aquí, tuve un pouco tempo aquí. Bueno, pero veixote solo, onde botache a muller? A muller está aí gobernando a vida que é o que fan as mulleres. Gobernando a vida de outros? Non, a de outros non, entran nos mercados e revolven canto hai. Canto hai? Sí, señor. O dicho, nunca me gustaría ter un mercado de tiendas polo que revolven as mulleres. Bueno, vale a pena vir ao mercado de Ferreira, sí? No, tuvo bonito, ¿sí? Aunque tuve un pouco tempo aquí, tuvo moi bonito e a xente pasou moi ben, eu comprendo que se pasa ben. Volveremos po ano? Se Dios quere, si non hai mala novedade. Se tuvera a palla esta seca, ainda nos arrolábamos por aí como se tuviéramos 20 anos. No, eso tiñame a min, non sei se me viña a min para estenderilla. Non che chega? Non, para estenderilla só as galiñas e os conexos, carajo. O tal, pero vimos vir despois dese que acabe. Despois, levala para os conexos, para estender os conexos. Moitas gracias, Luís. A seguir así, eternamente joven, Luís de Rubal, comprador de madeira. Compraba moi ben a madeira, home, sempre pillaba algo para así, pero bueno, iso non é para dicilo. Non, pero escoita unha cousa, eu sempre fui un ladrón, pero nunca fui un embostero, Para min, a verdade, podemos dicir que en moi pouco tempo colleu unha importancia grandísima para este ayuntamiento. É algo que, se o pensaras antes, non podías ver a cantidad de xente que hai, amigos, cuadrillas, todos ríndonos, falando, pasando ben, desde pola mañá hasta a noite. É algo, como te diría eu, algo que para min, a min encántame. Podemos rir todos, xogar, non hai ningún problema, non hai ningún problema en todo o mercado, é acojonante. Pois eu vou chufar o mercado de Ferreira, ainda que sexa de Alfoz, toda a miña vida, porque é un mercado moi bonito, que todos nos xuntamos, é igual de onde sexas, porque xa non só agora se quedan Alfoz e o Valadouro, que agora veñen de todos os concellos da Mariña, se ven moitos grupos de amigos e iso é o que prima, iso é o que fai grande un concello, ao fin e ao cabo. Pois este ano vivín isto ben, fun comer aí Cabo de Estrella de Tanín, non sei sabes quen é. Sí, señor. E disfraceime desta forma, digo disfrazarme, porque antes no mercado viñan a xente, creo entender, que a mellor roupa que había. Eu trouxe neste caso a peor, pero de abrigo. Bueno, pero valeu a pena vir, oh? Sí, vin tamén outros anos, pero este foi o primeiro ano que isto. Admiro a xente que traballa tanto para que teñamos esta festa que todos pasano ben, e os nenos ca erva seca e ca palla pasano moi ben, pasando pipa, e están sin play e sin móvil. Aí está. Que iso xa mola mazo, como dicen os nenos. Recordos moi pouco, non poido opinar se están representados ben ou mal, porque eu era moi pequeno, pero había moito menos ambiente, había árboles, e había, desas cousas, pero non había o ambiente eso. E creo que había menos alcohol do que hai hoxe, pero moito menos. Pois moi ben, a verdade é que fenomenal. Un cambio moi grande. Notamos moito o cambio. A caixa debe estar reventando. Bueno, home, colle ainda, sí. Pode seguir vindo xente que non temos problema, sí. Temos mercancía, hai sitio na caixa, en todo, sí. Eu non vin nada do de fora, pero imagínome que ben. Non podo dicir nada do de fora, podo dicir só do que é dentro, porque non salí, pero de verdad que un 10. Unha cousiña que che vou dicir, diviche falar moito porque estás afónica. Sí, un pouco, sí. Esa señal de que tuveche xente e alegrámonos. Moitísimas gracias, Marisol. Gracias a vosotros. E seguir a traballar. Gracias. Sí, pero non ten comparancia cos da hora, era distinto. Agora todo está de outra maneira, pero está moi ben. Cal preferimos, os de antes ou os da hora? Bueno, para a xente nova, eu penso que está mellor o da hora. Para a xente de edad, quizá era distinto de antes. Pasámoslo moi ben aquí con toda a familia, disfrutando do que é un pobo maravilloso, un val moi fermoso, a xente toda contenta e para o ano repetir outra vez. Recordar a unha das persoas propulsoras deste mercado, que hai que acordarse da xente que se iniciou nesto,
que Enrique Geada, máis conocido como Henry, tamén mandarlle un saúdo porque é un pulmón deste mercado de primavera. Que ainda vive, Sí, Henry vai durar moitos anos. Exactamente. Conchita quere que saia Rocky, enfoca a Rocky, que tamén está disfrutando do mercado de primavera. Bueno, eu non teño zocas, bueno, da igual, non? Non pasa nada. Conchita Cancio, a ver, tú acordaste daqueles mercados de antes? Sí, acórdome algo. Sí. Algo, sí. Sí. Parecese moito da hora ou... Non, que va, ahora é de moito lujo. É moito lujo. Antes estaban o gado todo ali do ayuntamiento, iban a comprar os coches e todo, era moi distinto. Bueno, pero a pesar diso, que siga habendo pues estes... Moi ben, moita xente, moita alegría. Pois, bueno, porque é unha zona bastante boa. E entonces hai que vir, non queda outra. Xa levamos moitos anos vindo aquí. O sea, que non é a primeira vez, non? No, aquí xa levo moitos anos vindo aquí. E como foron esas ventas? Bueno, non houve queixa. Que hai cochos... Sí, aquí hai moita variedade, entonces non hai problema. Temos aquí a Roberto, ex peluquero e ahora carteiro e tamén pescador. Que tal? Como está este mercado? Moi ben, é unha pasada. Moi ben. Para min, mellor nada. Que puntuación lle damos? De 0 a 10, un 10 e pico. Un 10 e pico? Sí, grande. Repetiremos co ano? Vaya. Sí. Todos os anos. Moi ben. Ainda estamos pasando ben. Sí. Efectivamente, estamos pasando ben aquí nun día de fraternidade entre os dous concellos. Aquí ves a xente de Alfoza do Valadouro. Efectivamente, aquí vese que o sentimento é único, é un pobo, efectivamente. Se dice algo. Bueno, que puntuación lle damos ao mercado dun a 10? 9,99. O sea, que hai que seguir po ano. Hai que seguir po ano para volver, para mellorar, para sacar o 10. O sea, ahora o mercado está se eclipsando porque está chegou a noite, pero ahora chega a fuera. Home, claro, isto hasta que o corpo non dea máis. Nosotros nos vamos a aguantar. Efectivamente, ainda temos algo de cerna por dentro, entón vamos... Antes tiñamos a luz do sol e ahora queda a da lúa. Que tal o día? De puta madre, tío. Aquí está a tope. Moito traballo, ¿qué? Mucho. Sí. A caixa está a reventar. A reventar, tío. Al jefe le están saliendo los billetes por las orejas, loco. Nos vai pagar moi ben. ¡Guau! Impresionante. Sabes unha cousa? Dixo Fraga, cando veu aquí a Galiza, dixo, eu síntome moi andaluceiro. ¡Fiesta! Os puestos das navallas cerraron moi rápido. Cerraron moi rápido? Sí, porque eu iba a comprar unha navalla, pero non había... Bueno, pois é un pero que lle temos que perdoar. Nota, leva moito, porque tirouse moita erva seca por aí, entonces... Eso non ten nada de ti. Dos fondos. Contigo. Aquí. Pois visitando os amigos e viña a cenar con outro amigo, máis. Podemos pillar nota para facer outros eventos en Alfoza así parecidos? Sí, todo. Eu os sitios onde vou sempre collo así recortes. O mercado está moi ben. Bueno, además que ves aí todo hinchado porque ves con don Jorge Val, co seu excelentísimo alcalde de Alfoza. Vindo ben acompañado, iso vale moito. A xente vai falando, Sí, señor. A xente vai falando. Sí, señor. Bueno, que puntuación lle damos logo a este mercado? A este mercado hai que darlle dun 10, un 12. Un 12. E don Jorge Val, que puntuación lle dá ao mercado de Ferreira? Pois máis dun 10. Vemos moita xente de Alfoza aquí, ao mellor pois eso pode ser unha mensaxe para o futuro. Non, os de Alfoza sempre viñeron a Ferreira e os de Ferreira sempre a Alfoza. Hai que participar. Bueno, pois como bon político que se parece, navega cas preguntas. Bueno, vir bien un pouco, que bien foi un ambiente moi animado, moita xente, e todos vestidos de época, non sei, unha cousa moi bonita, a mí gustoume moito, sí. O sea, que é unha cousa que se pode trasladar, pois, por exemplo, ao Concello de Cervo, que tamén é así un pouquiño en xeve. Sí, está lle van facelo ali, pero bueno, oye, ali xa temos a queimada, aquí tedes isto, non sei, pero bueno, sí, é unha cousa que exportable. Mientras que está co pintalabios. É para salir guapa na cámara. Eu vou poñer un pouco de pintalabios para salir guapa na cámara, claro. Bueno, a ver, que tal o pasamos neste mercado? Buah, increíblemente moi ben. É o segundo ano que veño. Bueno, é para repetir todos os anos, hasta que isto se acabe. Esta rapaza? Bueno, eu aburrome un pouco neste mercado, pero... No, mentira, seguro que... No, a ver, disfruto. A ver, disfruto porque estes saben o que fan. Tócalle un pouco, cascabel. Vimos preparados para a festa. Somos da Mariña Occidental. Con nosotros non se aburre. Vale para salir na cámara. Con nosotros... É unha pasada, como decimos os nomes. Con nosotros non se aburre. Non se aburre? No. Tócalle algo, veña. Aburreste? Nunca.
Pois claro que sí, E que tal? Ben, de puta madre. Levas por aquí moito tempo, que? Joder, toda a vida. Toda a vida? Toda a vida. Non, pero digo hoxe. Hoxe todo o día. Todo o día? Todo o día. Bueno, que che parece este mercado? Unha maravilla. Sí, Parece un pouco fiel ao que eran antes? Sí. O máis parecido. O máis parecido. Sí, e sobre todo a xante da maneira que ben preparada. Exactamente. Joder, isto é unha verdadeira maravilla. O sea, que agora vas indo pola Cazolga e vas a chufar Ferreira, pero a tope. No, isto gustaríame velo pois durante 5 anos todas as semanas. Todas as semanas? E vamos a acabar reventados. Sí, é igual. Que tal? Pois estou no pasando fenomenal, con esta juventud tan sana e tan boa que é a cada hora. Exactamente, bueno, vale a pena facer un mercado deste anual? Vale moita pena, sí. Vale moita pena. Habemos volver? Aumentalo moito máis, moito máis hai que aumentalo. De maravilla, un día espléndido, de maravilloso. O sea que isto é para darlle... Para continuar, dunha ao 10 damos o 10. Tarjante? Tarjante. O sea, un poquinho menos, non? Un 10? No, un 10. Estou bastante ben, non teño moito frío, non. E agora o mellor que lle metimos algo por dentro. Exactamente, entra un pouquiño un calor por dentro e moi ben. O sea, que agora o mercado, vai xa acabando, pero agora queda pois disfrutar dos bares. Agora queda para disfrutar con esta juventud. Exactamente. E pásase ben. Pois que iba a encontrar aquí paz, felicidade, alegría e bienestar, todo. Moi ben, sí, moi ben. Había que repetilo máis veces. Disfrutamos un poquinho do mercado ao longo do día e agora pois estamos disfrutando un poquinho do tapeo. Bueno, do tapeo xa sobraba. Agora xa máis ben a beber por beber. Bueno, pois hai que beber con moderación, Bueno, moderación, ben sabes como é. Bueno, pois hai que intentalo. Non, eu comín, Comimos hoxe. Pulpo, churrasco. Que va, vamos comer ao frenazo, non te vamos comer ao alfoz. Vas comer alfoz? Home, hai que deixar os cartos na terriña. Pero como é iso, vites a Ferreira e vas comer alfoz? Sí, xunto de Alpidio. Aquí non había onde comer. Fomos xunto de Alpidio. E a verdad que nos tratou moi ben e aquilo estaba a tope. Este mercado dá por daqui e por do lado. Porque aquí non había onde entrar tampouco. É que aquí, bueno, había moita, o levar nenos pequenos, pois non se pode esperar tantas horas a que che den de comer. Cando volveremos, Aí, si estamos, si. Que ten a caixa a reventar des... Sí, claro que sí, está a reventar. Valeu a pena o día de hoxe, A mí sempre me valeu a pena isto, sempre. Seguiramos unha votación moi alta deste mercado. Eu dou un 10. Un 10? Sí. 10 con 10, logo. Bueno, iso vai pasarse xa. Non me paso, para mí sí, o mellor día do ano, darlle de comer á xente, que cambia un pouco. Eu primeiro doulle de comer e despois cobro. Non cobro antes como no cine. Bueno, eu daríalle un 7,5 porque polo tempo do clima, senón ainda había agora a xente vai métese nos locales porque está chovendo e, bueno, a ver se esperamos porque ainda nos quedan aquí 2 actuacións e se parar de chover e poder a seguir a festa hasta altas horas da madrugada como parece que a xente quer porque por aí polos bares hai moito ambiente. Bueno, o ano pasado houve moitísima xente, tamén acompañou moito o tempo, que houve un día de calor, de sol. Parece que houve algo máis o ano pasado de afluencia que este ano? A mellor non sei, en xente igual ao mellor houve algo máis, en tiendas non, porque este ano tuvemos cerca de 70, o ano pasado creo que anduveron por 60 e bueno, o que sí é que cada ano de ano en ano vese que esta festa vai a máis e bueno, eso dache ganas de seguir traballando por ele e bueno, en seguir intentar facendo as cousas un pouco mellor de cada ano que pasa. Ano a ano vai mellorando a cousa, pero ti como concelleiro de Cultura, pois que cousas ao mellor se poden mellorar? Bueno, ao mellor se poden mellorar, dídesme así, eu non sei, ao mellor na participación da xente, eu que sei, non sei, ao mellor que fora unha festa, nesta festa xa a xente se disfrace e tal, pero a min gustame moito cando a xente participa en xogos populares e bueno, ao mellor agora aquí dase máis con comer e tal, e despois os xogos populares ao mellor gracias aos nenos que senón parece que non
que a xente non quere divertirse moito neso. O peor de todas estas cousas é que dan moito que montar e agora pois toca o peor, desmontar, que tamén vai levar outro cacho. Xa, sí, a verdade é que montase con moita ilusión e desmontase non ca mesma, pero bueno, é así a vida, as cousas pasan esperando a que volva o próximo ano a intentar facer mellor. Bueno, hoxe aquí Javier de Budián é un servidor cachín, fomos un pouco os entrevistadores deste mercado de primavera 2016. Que tal, Javier? Como foi a experiencia? Ben, ahora mismo estou me poñendo un pouquiño as botas, que hai aquí unhas tapas, pero de lujo, unhas tapas que manteñen bastante ben, bastante ben. Comiche ben? Comín, bebín, aquí faixe de todo. Bueno, pois eu teño que dicir que foi un placer estar aquí co meu amigo que é alto como é o eucalipto. Eu son un pouco máis eucalipto nítens, teño un crecimiento que un pouco lento, pero hai de ir para arriba tamén. Así que, amigas e amigos, despídome de Javier, que sigas comendo tapas, que sigas pois pasando ben, e eu pois vou seguir xa para rematar a festa. Que che parece? Igualmente, cachín, espero che mismo a ti, e nada, a comer, beber un pouquiño e pasarlo ben, disfrutar. Ala, viva o mercado de primavera de Ferreira 2016! Viva o mercado de primavera de Ferreira! Viva o mercado de primavera de Ferreira! Así o así! Queremos mercado de primavera de Ferreira! Moitas gracias, chico! Viva o mercado de primavera de Ferreira!